Queremos trasladar a ciudadanía de Vigo, de toda Pontevedra e de Galiza, o esforzo que vai facer o Bloque Nacionalista Galego, a vontade, a ilusión que o Bloque Nacionalista Galego se presenta de novo a estas eleccións xerais para seguir defendendo os intereses de Galiza e dos galegos e galegas. Moitísimas grazas e doulle paso xa ao noso portavoz nacional, Guillerme Vázquez. Bueno, buenos días a todas y a todos. Efectivamente, estamos aquí para presentar as nosas candidaturas, as candidaturas do Bloque Nacionalista Galego, o Congreso e o Senado, ¿no? En calquer caso, para o Congreso, a nosa candidatura, a candidatura do BNG, está encabezada por Olaya Fernández Davila, e eu teño que decir algo que é obvio, que é evidente. En calquer caso, unha candidata que vai a ser diputada na próximo mandato, pero que ven avalada por un traballo feito. Traballo feito en defensa do noso país, en defensa dos intereses da maioría social, e eu teño que decilo, feito con dignidade. Con dignidade. É das persoas que un pode sentir orgullo de verse representado no marco das Cortes. O 20 de novembro temos que elexir e temos que decidirnos entre manter as políticas actuais coñecidas, xa sabemos de que vai, iguais sustancialmente as de uns e outros, ou optar por unha alternativa para intentar sair desta situación por unha saída galega, por unha saída social, ¿no? Eu, decía Santi, falaba de fútbol, eu non me quero meter en procelosas augas futbolísticas, ¿no? Sobre todo cando un non é un experto na cuestión. Pero, efectivamente, o Bloque Nacionalista Galego aspira a que Galiza xogue en primeira división. En primeira división. E no marco das Cortes aspiramos a xogar en primeira división. E para iso, efectivamente, é necesario contar co equipo propio. Non hai outra maneira. Para xogar na primeira división como xogan vascos e cataláns, hai que ter equipo propio. Porque, efectivamente, os demais, en todo caso, terán xogadores cedidos. Eso sí, terán xogadores cedidos e xogan en outros equipos, ¿no? Porque se vos fixades en este momento de interesantísimo debate preelectoral, nos atopamos cunha situación absolutamente tremenda. Uns din que non recortarán mentre recortan, negan como San Pedro tres veces, outros din que non recortarán o que xa están ou que xa recortaron no pasado. É absolutamente absurdo, ¿no? Sabemos perfectamente que as cousas irán por onde van a ir. Nos, dende logo, creemos que é necesario cambiar, ¿no? A fin, as prioridades, ¿no? Dende logo, nós non creemos que a prioridade, como defenden PSOE e PP, teña que seguir sendo a conta de resultados da banca ou dos especuladores. Nós creemos que a preocupación, o cambio de prioridades, ten que pasar pola defensa dos sectores productivos galegos. De que si non vamos a crear emprego? Efectivamente, do naval, ou do lácteo, ou da conserva, que en este momento tamén está agredida por decisións que se toman na Unión Europea, lesivas para os nosos intereses, e que nin goberno español nin xunta se preocupan en combatir. A nosa prioridade teñen que ser os pensionistas, que malamente chegan a fin de mes, cando ao mesmo tempo que se lle conxelan as pensións, se lle incrementan os produtos básicos de consumo. Ou os xóvenes, eses que efectivamente por todo o futuro van a ter o paro e como, en fin, como gran esperanza, salarios e contratos miserables ou non chegar nin siquiera a cobrar a pensión, o 100% da pensión xa reducida. E terán que ser as pequenas e medianas empresas e os autónomos, xa que tanto se fala de que son elementais decisivos para soster un tecido económico. Pero que as políticas destos, como se van a poder manter? Empresas que están acogotadas entre a falta de crédito e a baixa do consumo que provocan as decisións que toman Partido Popular ou Partido Socialista. Porque non basta decir, ai, canto queremos as PEMES, ai, Dios mío, son a base productiva. Habrá que tomar algunha medida que faga verdad eso que se di. Os gandeiros, os hipotecados, verdad, condenados a ter que pagar unha perder o piso porque non se pode pagar a hipoteca e ao mesmo tempo deberlle miles de euros
o banco, ¿no? Esas son as prioridades que temos que ter, dende logo os que queremos un futuro diferente, son as prioridades que ten o Bloque Nacionalista Galego, e por eso, dende logo, sabendo, como sabemos, que existe a veces, pues en fin, resignación, que se estende moitas veces ese pensamento de que nada merece a pena, de que todos son iguais, de total para qué facer nada, pois a pesar de saber que eso é así, nos chamamos a sociedade a reflexionar, a pensar, a meditar que van a facer o 20 de novembro e, dende logo, a apoiar a única, e digo así, única alternativa a este desastre de política que están poñendo en riba da mesa uns e outros, a única alternativa en Galicia, que é o Bloque Nacionalista Galego. Nada máis e moitas gracias.